perfume. A ser unha carta de amor. Moitos amores temos últimamente en Miranda. Ben, Alfonso, que hai xente esperando, e máis xa non se lle pode facer. Silvino, espera. É que non teño todo o día, Marisa. E a ti como se che ocorre agora cortar o pelo tanto? Agora estás todos os días na barbería, Silvina. Porque en Miranda moito home para escoller non hai, que digamos. E os que hai, canto máis lonxe deles, mellor. E isto digocho como amiga. Se che gusta Antón, porque que tú lle gustase máis que evidente, deixa de facelo parvo e ensinalle as cartas. Non tes nada que perder. Pasaba por aquí e vin comprar unhas botas. Eso, unhas botas. Pero se ainda comprache unhas novas o outro día. Vino outra vez. A quen vivo outra vez, don Amador? O cervo, muller, o cervo. Ese é o que parece o único que quere é rirse de min. En Miranda non hai cervos, só. Xente con cornos, sí, pero cervos. Aí ven máis de 30 anos que non se ven por aquí. Pois eu vino. O único cervo que queda en Miranda é o cervo do conto. Pero para min, o único cervo que hai aquí é o do conto. Pero por os cravos de Cristo, teño unha parroquia chea de incrédulos. Pois digo, chico, o cervo existe, que o vin eu. É que ando a facer as beiras aí a unha, pero non me fai caso. Que se cadra, podíamos ir tomar algún día destes por aí xuntos. Non sei, non me parece boa idea. Antón, eu quería che dicir que... Ben, que... Digas? Que podíamos ir... Chegou a semente que pedimos. Non puiden. Quixenllo dicir, pero estaba ocupado e chegou Suso e díxolle que tiñan algo que facer. Vai, excusa. É polo que dixeche antes de ir tomar algo? Se queres que vayamos hoxe... En Miranda non hai cervos. O príncipe do conto ou a princesa. Que princesa? Pois se non existe, como vosotros dicides, non pasa nada porque eu lle zorrego un par de tiros. Non fala así, don Amador, que non é o seu carácter. Está Antón, Suso? Sí, está no seu despacho. Pois vou falar con el. A que hora chegas? Claro, despois íamos xuntos. Non, muller non, quedas na miña casa, xa o preparou todo. Teño mozo. Coñecino en Barcelona. Pero que eu non vin só, o meu sobrinho está aparcando o coche. Nada, senta, que así tes con quen falar. Tesme que axudar aí nun asuntiño. Me ten que axudar é vostede a min, que estou eu diante. Temos que ir a polo cervo. Cando queira quedar cun home, xo escollerei eu. Non o fagas tipo a min, que seguro que me buscaches un corentón gordo e amargado. Corentón, sí. Gordo eu creo que non estou. Pero agora que dis, a mellor poño unha dieta. E amargado sí que non me vexo. Vinte esperar, que non me daba chegada a hora de verte. Estou aquí, Pero, en fin, a vida segue chea de misterios, amores e príncipes encantados. E se non, xa veredes xa. Xa veredes lo que vai pasar hoxe nesta terra de Miranda. Non hai xeito de facer que cale o bicho ese. Ui, aquí non hai quen durma, Quedalas en Vigo. Ninguén che mandou vir. É como a primeira vez que Carmela me trouxo aquí. Daquela tampouco nos deixabas dormir xuntos. A ela mandáchela para o cuarto e eu aí, nese sofá. Daquela non estaba descasado, se agora... Daquela tampouco dormín no sofá. Pasamos a noite na palleira sen que te decataras. É segundo como un gallo, Carlos. Pero desta vez estou seguro que ela non fixo a parvada de ir contigo para a palleira. No, esta vez tocou o sofá. Nunca che caín ben, verdade, Alfonso? Ni me gustabas antes, ni me gustas agora.
Que fas por aquí, Carlos? Vin facer uns negocios por Miranda e aproveitei a ocasión. A ocasión de que? A ocasión de ver os meus fillos. Dormiches nesta casa porque Carmela quixo, que si por min fose... Papá! Hola, fillo, bos días. Bos días, papá. Bos días, filla. Chocolate quente. Fixéchelo ti? Non, fixeno eu. Ah, seguro que estaba igual. Bos días. Bos días. É tardísimo. Esta noite non peguei ollo. Espero que polo menos a pasaras no teu cuarto, e non na palleira. Tes aí chocolate. Non, un café rápido, que xa chego tarde. Quedei con Silvino nas viúvas. Silvino, as viúvas... Tedesme que poñer o día, eh? As viúvas é un bar que está na praza. Chamase o Barbería. E Silvino é un tipo caralludo. Porque pode chuspir ata 20 metros ou máis e bota uns esgarros verdes... Brais, estamos almorzando. Así que, Silvino, que muller non tolearía por un home que dá feito toda esa maravilla? É o meu axudante. A que hora marchas? Pois non tiña pensado marchar hoxe. Ui, que tarde, veña, que vos levo eu á escola. Que ben, así podoche presentar a Froilán, E quen é Froilán? o meu mellor amigo. E ti, Bea, tamén me vas presentar os teus amigos ou tes vergonza de que te vexan con teu pai? Pero que dis? E ademais, esta noite ves a metralla se queres. A min nunca me levaches ao antro ese. Será porque non che gusta ir a antros. Pero teu pai sí, que ten unha carencia especial por eses sitios. No metralla está case sempre Fuco, que é o rapaz que lle gusta a Bea. O metralla é o bar onde ensaiamos. E Fuco é un amigo que toca no grupo. Veña, arreando. Non me esperedes para xantar, eh? Teño unha comida de negocios. Vémonos pola noite. Eu non sei como non o botas fora cunha patada no cu. Segue igual. O mesmo campeón de sempre. Campiós. Campiós haiblos en todas as partes e de todos os tipos. É xente que sempre resulta simpática. Ainda que normalmente ben saibamos que son uns mentireiros, uns preguiceiros e uns aproveitados. Sempre vos teñen moito conto e andan a que salta. Mirade vos, que xoia temos aí. Eu miraba para o norte e nada. Miraba para o sur, outro tanto. Absolutamente nada, non? Porque non había nada. Nada, ninguna árbore, ninguna triste matadeira, nada, non? Eu dicía, onde carallo estará o sitio ese, non? Entón, de súbito, aparece un castelán destes típicos, non? Seco, todo cello, enrugas, o tipo. E collo eu e pregunto en correcto español, non? Perdone, caballero, la población de Cespedillos, por favor. E collo o tipo, sinala co dedo un punto no horizonte, e xusto nese momento xa empeza a liscar ali un coche, un camión, sinala outro punto, e xa empeza a ver casas, tellados, xente, todo. Outro punto exactamente igual. Pero é logo que pasou, naceron da terra como o millo. Non, o que pasa é que cando estás rodeado dunha paisaxe tan diferente, os sentidos non se dan afeito aquelo. Onde era eso, Forgallas? Valencia. Valencia, que non Valencia. Valencia xa son máis como aquí. Teñen moita afección polas bandas de música, non é? Por foguetes, son che moi fogueteiros. Fora do comer, que ali é toda a roda e aquí todo pataca. Ya che ben certo é que non hai como ver mundo para aprender. Eso das bandas é che verdade. Moitas teñen en Valencia. E orquestras. Pero as nosas mexan polas deles, Pode ser, pero eu creo que no tema da pirotecnia van por diante. Non, falso. Eu teño ido moitas veces polas fallas, e si son che moi espectaculares e todo o que ti queiras, pero non teñen gusto tirando os foguetes. Os foguetes hai que tiralos a modiños, en alardes.
Sabes, botas un foguetiño, esperas un pouquiño, botas outro... Ben falado. Que? Que che parece? Unha xoia, neniña. Non o deixes escapar. Homes como este, con este garbo e este saber estar, non vas a topar moitos. Agora, sitio curioso, a Mancha, Eso sí que é a miseria espiritual. Ali, a comida todo sobras. Despois, virante así, non sabes, como as vacas cando van turrar. Despois Levante moi bonito tamén, Levante... Mala centella o parta. Que carallo andará falando? Perdón por chegar tarde. Almorzaches? Se queres tomamos un café. Eu non entro aí nin tolo. Pois entón vamos. Hai que ir facer unha inseminación a unha vaca das de Reme. Si, eu estuve hoxe para inseminacións. A ver, é para hoxe ou que? Oye, entón, viñeche dicir algo e non sei que che viña a dicir. Algo dos pedidos? Non, non. Facturas? Non, deixa-me pensar, non me acordo. Espera. Pero para que che comprei un blog de notas, Suso? Para apuntar o que fai falta, as chamadas. As chamadas! Chamou Pepe da Cova, que vai a sobar das viúvas. Por fin. Eso é que se decidiu a vender. A ver se é certo. Leva tanto tempo dándolle voltas á venda das terras que, ata que ves o contrato firmado, non vou creer. A última oferta foi moi generosa, non creo que a rexeite. Tú crees que esas terras valen tanto? Son as mellores da comarca. Cando che dixo que ibas a ir para o bar das viúvas? Xa chamou desde ali. Pois logo vou indo. Non vai a ser que lle dé a voltas á cabeza a cambio de opinión. Ai. Querías algo máis, Suso? Non, non, estou pensando en cousas miñas, de xeito. Así que ti és Froilán? Sí, señor. Encantado, home. O mesmo digo. A que é moito. Sí, pero iche, temos que entrar, que xa tocou o timbre. Veña, portadevos ben, E ti, Froilán, lavarás as orellas que mira o que tiñas dentro. 100 pesos, gracias. Viches que truco sabe facer? Ese truco xa o tiño visto, pero nunca con a molla de 100 pesos. Sí que tes pai, non? E logo, cando dixen eu que non tiña pai. Como nunca o vira, pero agora xa sei que o tes. É moi xeneroso, por certo. Mira, papá, esa é a Ana, directora. Así que vostede é a xefa do manicomio. Moito gusto. O mesmo digo. Que tal se porta a miña filla? Pode estar ben orgulloso. Por favor, trátame de ti. Está ben, pois podes estar ben orgulloso. Bea é unha das mellores alumnas que temos. Non así o pequeno Brais que... Non, só lle preguntei por Bea. Hoxe quero que me recorden como o pai dunha rapaza tan espelida como a Bea. Bueno, eu teño que marchar. Prométesme que vas ir ao Sometralla? Prometo. Ata logo, papá. Adeus. Ata logo. Ben, eu tamén teño que entrar. Encantada de coñecerte. Pois ata outro momento. Ata logo. A ver, pasiega tranquila. Quieta. Aí vai. Eso. Aí. Ah, pois sí, está no día. Silvino, pásame o catéter. Silvino. Ah, xa está. Son 1500 remedios. Silvino, o catéter. Sí, muller, é que teño o día algo revirado, E cando tes tú un día bon, ó? Tampouco será para tanto. E tú pouco vas cazar se non lle metes cartuchos á escopeta. Como? Sí, muller, sí, que non carguei o carallo do catéter. Trae para aquí, ó. Vou buscar a semilla. Perdón, Remedios, non sei onde teño a cabeza. Seguro que nunca viches a ninguén tan torpe intentando preñar unha vaca. Unha vaca non, pero unha muller sí. E aínda por riba casei con el.
O Furgalles ese vese que é bon rapaz. Ai, recórdame a min cando tiño os seus anos. Pois a ver se non se torce tanto como a ti. E biches que un colliños miraba para a nosa Marisa. Ben se ve que está toliño por ela. Bos días a todos. Hola. Bos días. Un café, por favor. Ben sei por que chamache. Xa era hora de que te decidiras a vender. Decidime, pero hai un problema. Apareceu outro comprador. Sabedes o que menos me gusta do mozo da nena? Que ande co camión dun lado para outro e pare tan pouco na casa. Eu tampouco paro na casa. E iso que nin teño camión. Non me compares. A culpa é da Remi, se chatara aos machos. Vai, home, vai. En fin, malo será que non poidamos estudiar a oferta que che fixeron a ver se podemos mellorar. Non, Antón. O trato xa está pechado. Pero como? A cooperativa levános atrás desas terras, Pepe, tú como socio sábelo. Así que non é xusto que teña o trato pechado con outros en ver se nosotros podemos igualar a oferta ou non. Fixeronme unha oferta que non podía deixar pasar. Antón, eu sei que para vosotros esas terras teñen moito valor. Pero tamén sei que a cooperativa non está a pasar polo seu mellor momento. Perdoa, Pepe. As terras son túas. Eu non teño dereito ningún a che dicir o que tens que facer con elas. Sinto, Antón. Oe, Pepe. Foi Félix Regueiro que che comprou as terras. Non cho podo dicir. Pedíronme que non dixese nada sobre o comprador. A ver se polo menos quedou preñada, porque peor non podíamos quedar. Se estiveses ao que tes que estar... Mira quen foi falar. Se pensases máis no traballo e menos na perruqueira, mellor nos iría. E tú se atenderas máis a caralla de inseminar co carallo que tes na casa. Para aí! A ninguén lle interesa quen para na miña casa. A miña vida é só cousa miña. O mesmo digo. Para que o saibas, o home que está na casa é Carlos, o meu ex. Veu ver os nenos. E dorme no sofá. Pois para que o saibas tú, eu non teño nada con Marisa nin quero telo, entendido? Pois alégrome. Eu tamén. A ver, Silvino. Vai indo tú, que xa vou agora. Como que xa vas agora? Que vai asindo, que teño cousas que facer. Que ben se está aquí, eh? Pena que teña que marchar mañá. Tan pronto? Pero se só estiveche 2 días. Xa o sei, churra, pero teño que ir a Murcia a cargar tomates para levar a París. Ai, a París, o quedaría eu por ir a París. Estiveche xa antes ali? Buah, non sei nin cantas veces estive. Coñezo como a palma da mao. Montparnasse, Notre Dame, a Torre Eiffel. Por que... E non podería ir eu contigo? Muller, eu levábate, pero é moi perigoso, eh? Lo que ten de perigoso París. Non, París en si mesmo non. É perigoso chegar ali. Sí, polos labregos franceses. E pasar a fronteira van contra todos os camións que levan hortícolas de aquí. Xa... Pero alguén ten que facer o chollo, non? Sei que hoxe non se despacha. Perdoa, Carmela, pero nin te sentín chegar. Hoxe non sei onde teño a cabeza. Polo visto, hoxe todos temos a cabeza noutro sitio. Se ves pola caixa de luvas que encargache, non creo que tarde en chegar. Ainda teño de sobra. Viñache facer unha visita, pero se cadra non é bo momento. Non, non. É que hoxe deron unha mala noticia, pero non pasa nada. Andábamos detrás dunhas terras, pero non houbo trato. Apareceu un comprador que mellorou a oferta. Home, os negocios son así. Xa, pero levábamos tanto tempo detrás delas. As de Pepe da Cova. Esas. Eu pensaba que o trato xa estaba case feito. E eu tamén, pero
E logo quen se vos adiantou? Pepe non me quixo dicir quen lles comprou. E eso? Non sei, di que lle pediron que non dixese o nome do comprador. Pero eu sei quen anda detrás de todo. Vasme dicir que Félix. Pois sí. Se non é el, non sei a quen máis lle poden interesar esas terras. Se cadra non é Félix. Se cadra. Pero de non ser el, non hai ninguén máis en Miranda que teña cartos de abondo para compralas. Tampouco ten por que ser alguén de Miranda. E logo? Non saberás de alguén de fora que estea interesado en facer negocios por aquí? Sí, Carlos, o meu ex. Pero non te preocupes. Non creo que lle dea por aí. Non o vixo de labrego. Así que anda Carlos por aquí? Sí. Non sei moi ben a que veu. Ve os nenos, polo visto, pero vaite saber. Mullas e fillos. É normal que queira estar con eles. Pode estar con eles sempre que queira, pero non, ese anda tramando algo. Non sabes como é. Ten moita facilidade para engaiolar a todo o mundo. Isto está boísima. Non comín callos tan bons na miña vida. Non a ser para tanto. Non o digo por dicir, Están moi bons. Fixo vostede? Pois sí. Guapa e boa cociñeira. Que máis se pode pedir? As mulleres de Miranda temos zona de boas mozas. Sei, non. Casei con unha. Pero dígolle unha cousa. Se Carmela fixese uns callos tan bons como estes, non a deixaba marchar. Que garatuxeiro. Por certo, ben lle mandaba outra, Pero se é a terceira. Vai-me deixar sen callos para o resto dos clientes. Se hai que cerrar o bar para min só, cérrase. Non estou disposto a compartir os callos con ninguén. É encantador. Nadia leva. Está de volver, carafio. Non sei como Carmela e máis el non seguen xuntos. Porque outro como este non atopa na vida. Nunca se sabe como son as cousas privadas dun matrimonio. Non, alá cada quen co seu. A ver eses callos que xa me tardan. Vai, vai. Non me digas que non é tremendo. Ai, o da nosa Marisilla tampouco ten desperdicio. É que terá que ver unha cousa coa outra. Nada, muller, era por dicir algo. Ala. E o peixe que tal lles hai? Bueno, peixe, doulle ben, Prométeme que vais ter moito coirado. Churra. Eu na estrada só teño un lema, Precaución. Pero no resto xa me coñeces. Fittipaldi. Para quieto, home. Que pasa? Para que nos van ver. Bon, a ver, Furgui. Tú nunca pensaches en deixar o camión? Sí, pensei. Sabes? Ás veces, cando teño que facer viaxes de noite, chovendo, moitos kilómetros ás costas, digo, Furgalles, que carallo farás tú aquí? Como que estarías aí, quentiño, na cama, co teu Marisa? E logo, por que non o faz? Podes ir para a cama? Agora mesmo, se quer. Bon, non estou de broma. Digo que podías vender o camión e montar un negocio aquí. Un negocio de qué? De calquera cousa. Mira, vouche ser sincera. O noso non ten futuro se as cousas seguen así. Tu non comprendes que eu só te vexo un par de días ao mes? Pues precisamente por eso temos que aproveitar, non? No, estou che dicindo en serio. Eu non podo casar cun home que non está nunca na casa. Para iso estou mellor soa. Vale. Está ben. Eu non che quería dicir nada, porque esperaba que fose unha sorpresa, pero se me pos así... Marisa, eu teño uns aforreños, un botillo, ollo, unhas terras por aquí. A unhas terras? Home, non digo que sexa agora mesmo, ainda non podo deixar o camión, pero máis adiante... Mais adiante que? Pois que máis adiante podemos casar, facer un chalé... Silvino! Que fas aí? Pois por aquí, apañando amoras. Ainda falta un cachiño para que haxa amoras, non? Eso será en París. Aquí as amoras aparecen cando menos o esperas. Bos días.
comprar unhas terras. O que me faltaba. O Furgallas ven vivir para aquí. Que hai, bons días? Que hai, Silvino? Durante moitos anos a xente non fixo máis que marchar daqui, de Miranda. Pero dun tempo esta parte non deixa de vir xente de fora. E digo eu, será un destes que van e veñen o misterioso comprador das terras? Quen nemo sabe. Se cadra cousa é vos moito máis sinxela. E o famoso comprador é un que leva aquí toda a vida diante dos nosos fociños. E fazme ver para isto. Tú fuche lo que comprou as terras de Pepe da Cova, sei, non? Dilo tú. Como pode estar tan seguro? Porque non coñezo a ninguén máis que lle interesen esas terras. Pois estás enganado, Antón. Hai alguén máis. Non sei quen é, pero aseguro que non son eu. Ademais, non só compraron as terras de Pepe. Fixeronlle unha oferta a Vicente tamén. A Vicente? Eso non o sabía eu. Pois acho que hai. Eu pensei que era a propia cooperativa que estaba comprando as terras dos socios que se xubilaban. Intentámelo, pero xa ves. Pois alguén hai en Miranda que quere o mesmo que a nosotros. Sí, pero quen? Haberá que preguntarle ao Pepe, Non mo quixo dicir. Aló? Por lo que parece, o comprador prefire que non se saiba o seu nome. Os seus motivos terá. Non me extraña que nunca irades volver para a cidade. Quedaba eu aquí de boa gana. Isto é un paraíso. E que ten pensado? Quedar e vivir aquí? Xa falo eu con el, home. Dis que marcha mañá. Podes nos facer o truco dos 100 pesos outra vez? Oi, xa van 3 veces. Para min que a ti máis co truco o que che interesan son os 100 pesos. Seguro que se cho fago cunha moeda de 5 pesos non che ia interesar tanto, eh? É listo, Que, imos aló? Voume cambiar, non tardo nada. Vale. Esta casa está casi igual que cando vin aquí por primeira vez con túa nai. E iso foi moito. Moitísimo, ti aínda non naceras. Foi cando túa nai e máis eu éramos mozos. E pasou algo que non hai esquecer na vida. Estábamos no inverno e pasou ali, nunha fraga que hai ali atrás. A fraga bella? Esa. Meus pais non me deixan ir por ali. E fan ben polo que vos vou contar. Túa nai e máis eu fomos aló unha noite de inverno. E que facíades ali pola noite? Pois... andar ás amoras. No inverno non hai amoras. Tanto ten, daquela non o sabíamos. O caso é que fomos aló. A noite era negra como a boca dun lobo. Non lles deberías contar esas cousas aos pícaros. Deso hai moito tempo. E é mellor deixalo como está. Non lle fagas caso. Ti sí. Sí, veña. Era unha desas noites, a noite máis negra que vira nunca na miña vida. E estábamos ali. Que é, Silvino? Sei que perdiche o costume de cortar o pelo. Co afeito que estabas. A lingua é o que che había que cortar a ti, por non falar de outra cousa, inútil do carallo. É o primeiro caso que coñezo dun home que deixa de ir ao barbeiro porque dis que ten mozo. No, Manolo Reboiras tamén, sabes quen che digo? Sei. Pois ese tamén deixou de ir ao barbeiro ao saber que tiña mozo. O barbeiro era un home e o mozo tamén. É como dicía el, son che ben liberal, ó. Pero non me dou afeito que un home me ande na cara se sei que é paxariño. Pois menos mal que che anda na cara que se chega a ser noutro sitio, se a barbeiro terá que andar na cara, digo eu. Mira, Camilo, cada un sabe as súas. Ai, Marisilla. Que tal? Como andamos? Ía moito frío e non se vía nada coa brétema. Estábamos perdidos. Así que decidimos tirar por un carreiro por ver se víamos algunha casa. Lembras? Cando xa levabamos andado un bo anaco, escoitamos unha voz como a de ultratumba, como a dun fantasma. Era unha voz normal. Sabedes o que dicía? Dixo: aquí non pintades nada. Dade a volta se queredes sair vivos daqui. E ti que fixeches? Eu dixenlle: non che teño medo. Sai para que te vexa. E nos que ter ben postos para lle falar xe un fantasma, Froilán, esa lingua. Perdón. E que pasou? A voz dixo: ti o buscaches. E escoitei un estoupido e sentín como
como así con un ferro ardendo, me queimaran aquí no cu. Escapamos e non paramos ata chegar a casa. Ao chegar, decateime que tiña unha ferida que botaba sangue. Disparáranme. E cando Alfonso me limpou a ferida, o curioso é que non había perdigóns. Normal, se che disparou un fantasma. O normal é que o fixera cunha bala fantasma. Xa, pero a cicatriz que me deixou non era unha cicatriz fantasma, Xa chega de contos por hoxe. Froilán, chama a túa nai para que te veña a buscar, que tal? Non, deixa, xa te levo eu de paso que vou con Bea para o metralla. Vamos ao coche. Xa verás que maquinaza ten. Ben lles puideches dicir que che disparou un pobre tolo. E que se non atopamos os perdigóns foi porque disparou con cartuchos de sal. Pero así a historia xa non era interesante. Que fas aquí, Carlos? Xa che dixen, vim facer uns negocios e de paso ver os nenos. E que negocios son eses? Unhas compras. Eu xa estou. Imos. Sí, veña. Pasámolo tan ben. Pero conta, nena, que fixestes? E tú como lle preguntas esas cousas, muller? Que ían facer dous mozos namorados. E agora imos á Pastoriza, o restaurante novo ese que abriron. Sabes? Sí. Ai, nena, que ilusión me fai verte tan namorada. E máis dun cabaleiro como este. Pero, a diferencia do andaluz, o extremeño é moito máis traballador, O que pasa é que, eso sí, é raposo como el son. Vouche dicir unha cousa. Polo menos tú traballas sentado, que eu teño que estar todo o día de pé. Má día leva. Chusmando viño, cabrón. E tú que, Silvino? Colliches moitas amoras hoxe ou que? Amoras neste tempo? Agora non hai amoras. Sí, sí que hai. En Lepe, provincia de Huelva. Famosa polos chistes e polos invernadoiros. E polo que di Silvino tamén en Miranda, non? Que aquí parece ser que todo madura cando lle peta. Pero que falas tú, bailarín, que pareces un kikiriki. Madurar tiñas que madurar tú, que che falta un fervor. Aquí maduramos cando nos sae do nabo, oiches? Mira que foi falar de madurar, o que anda por aí, polo monte, asexando as parellas. Se nunca andarades a montar espectáculos como andades, ninguén iría mirar por vosotros. Artista! E non nos cachei abaixo nun prado, adoecidos como a dous cas quentes. Manda carallo. Mira, o único can quente que vin hoxe por aí andaba fozando nas silveiras, Quen? Eu? Sí, eu? Sí, tú. Que pareces un cadeliño fodechón. En fin, non sei se alguén lle interesa seguir vendo o duelo entre estes dous titás da dialéctica. Pero como a cousa xa pasa de castaña oscuro, está chegando a mal gusto, mellor imos ver que está facendo outro campeón da nosa historia. E cando veñades por Vigo, parades na miña casa, Moitas gracias, Carlos. Isto está fodido, tío. O que? O de que veñan os vellos polo bar. Hoxe un, maña outro, pasado outro. Ainda vou acabar poñendo infusións e música de Julio Iglesias. Non exageres, ademais, o pai de Bea non é vello. É un tipo caralludo. Que, pido vosotras? Sí, gracias. Pero esta pago a eu, Xa veremos. Teu pai é un bo tipo. Sí, a verdade é que ten as súas cousas. Está boísimo. Por favor, pos nosotras 5. Marchando. Non nos coñecemos. Pois non sei. É o certo que hai uns anos da miña vida que teño en branco. Pero se che fixen algo, pídoche disculpas, Pódese dicir que estou totalmente resetado na sociedade. A que si, patacas? Sí, é certo. Ti é lo batería de Búnker. Pois sí, coñeces o meu traballo. Non o vou coñecer. Fun un concerto voso en Vigo no 84, máis ou menos. Estiveches ali, aquelo foi unha pasada, tío. E teño todos os vosos discos. Será o disco, que eu saiba só saco un LP. E máis o single. O single tamén, se foi unha edición limitada. Hoxe hai unha festa na casa do demo. Sube ao meu carro, hai birras do inferno. ¡Qué vergonza! ¿Pero qué dis? Teu pai é un fenómeno. Creo que me está empezando a gustar Búnker. Pois porque a miña boa en privada abondo, no forno de Satán non hai acougo. E vai quedar moito tempo? Espero que sí, se as cousas se amañasen entre miña nai e él. Estás reconciliando? Non lo sei, todo pode pasar.
Vale, pousa aí. Ten unha úlcera, non é nada. Non era nada e levaba un ollo na mao. As feridas vistas desde fora nunca son nada, pero pros que sentimos... Pódese saber que tes? O peor de todo é que o fulano ese non me gusta nada para ela, é da caste do demo. Dame mala espinha. Non sei se haberá que poñerlle un taco na uña. Non sei como abrirlle os ollos, porque Marisa parva non é, pero... tena como hipnotizada. Vou ao coche, ver se temos algún taco. O que vou facer é falar co fulano ese e dicirlle que marche, que a deixe en paz. Che parece, xefa? Fai o que queiras, Silvino, pero atendo ao traballo. Se non é Félix, quen demo é o que anda comprando as terras? Eu non digo que non sexa Félix, só que el di que non é. En calquera caso, se é certo que di, o tipo ten que ser alguén de fora. Non vexo eu moita xente de fora últimamente. A non ser o Furgallas. O mozo da Marisa? Non, home, non. Non creo que un tipo que anda nos camións se poña a andar a voltas con terras. Tamén está o home da veterinaria, que, por certo, é che ben simpático. Coñécelo? Coñeceu todo o mundo. Para en todos os sitios. Entrolle polo ollo ás viúvas e diz que a metralla tamén. Que onte se acabou montando unha festa ali de moito nabo. E cartos parece que ten, polo menos o coche que leva é dos caros. Ademais, polo que eu sei, anda facendo negocios por aquí. De calquera xeito non estaría de máis falar con ele. Teño uns discos para ti. A tope, a tope. Vanche gustar, eh? Pois xa sabes onde estou, cando che vai ben. Moi ben. Veña. Ves, desde aquí chateamos cos da pastoriza. Eu pensei que o bo de chatear era que podías falar con xente de todo o mundo. Va, de cando en vez bates un mexicano ou un madrileño, pero botámoslo rápido. É verdade, de que imos falar con mexicano? É mellor falar cos da pastoriza que están aquí ao lado, coñecemos as mesmas cousas. Home, visto así... Esta é a página oficial de Miranda. Aquí sabe todo. Fixo Antón. Antón. É o que leva a cooperativa. É moi amigo de mamá. E o gordo este é o alcalde. E o Antón ese ven moito pola casa? Ás veces, telo que coñecer. Seguro que che cae ben. Sí, seguro que sí. Venga, teño Carlos, que marchar. espera, que che quero preguntar unha cousa sobre o fantasma escopeta. Despois, eh? Agora teño que amañar uns asuntos. Atralla. Juan Carlos. Ya nos vemos, eh? Veña, chao. Traio ches. Hai unha cousa que non entendo. A mí o conto ese de que foron pola noite non me convence. Ah, é mellor deixalo como está. Pois eso é o que vou facer. O que, Silvino? Que che dixen? Perdoa, pero tiña a cabeza noutro sitio. E tú deberías facer o mesmo. O que? Arreglar a túa vida, que sexa o que Deus queira, pero para ben ou para mal deberías aclarar as cousas. Eu non teño problema ningún, Silvino. Mellor para ti, que podes dormir ben. Eu non. Vai moir o Furgallas ese. Hasta logo. Bos días. Bos días. Son Carlos Ares. Vostede é o ex de Carmela. O home de Carmela. Polo menos ata que tramitemos o divorcio, se é o caso. Pois, precisamente con vostede quería falar eu. Eu tamén quería falar con vostede. Que tal, Pepe? Mirade quen entrou. Non sei que merda ben faceres aquí. Xa verá, gas como a todo o mundo. Se a todo o mundo lle gustase o viño tanto como a ti, este negocio sería outra cousa. A ver, como é eso de que non me podes dicir quen che comprou as terras? Se che digo a verdade, non sei a quen carallo llas vendí. Ainda pensei que xas vender a ti. A min? Como é eso? Fixen o trato con un fulano que dicía representar unha empresa suiza. Empresa suiza? Sí, non sei se quererá montar unha fábrica de reloxos aquí. Sí, o de chocolate. Non me toco o nabo, Pepe. Son unha tapadeira, está claro. Dime polo menos como se chamaba o tipo co que trataches, a ver algo. Carlos Ares. O home de Carmela. Así que vostede é o que anda comprando esas terras. Sí, son eu. Cheguei a pensar, pero non... Por qué? Quero dicir... Pensa quedar aquí logo? Non podo contar os motivos. Esas terras eran dun dos cooperativistas. Tamén sei que anda tanteando outro dos socios. O que pretende é facerse co control da cooperativa. Vai ter que falar antes con nosotros. Tranquilo. Todo ao seu tempo. Xa falaremos. Ata logo. Así que ese é o comprador misterioso. Chamo socios.
Asemblea urxente esta tarde. ¡Calla! ¿Qué? ¿Estás ahí? ¿Qué carallo? ¿Qué pasa? Non se pode botar unha soneca en Miranda, tranquilo, ou que? Vaya, tú tiñas que ser. Tú e máis eu temos que falar, Furgalles. A ver, tú e máis eu. Moi ben, os dous. É un asunto moi importante. Importante, sí. Temos que deixar isto claro canto antes. O qué? O noso con Marisa. Bueno, o teu con Marisa. Non sabía nada, Antón. Teño que falar con el, teño. E vou non facer agora mesmo. Ata logo. Que tal, veterinaria? Moita vaca mala? Que estás facendo? Colgando a chaqueta. Que fas ti comprando terras en Miranda? Se che dixen que viñera a facer uns negocios. E desde cando comprar terras de cultivo é un dos teus negocios? Mira, Carlos, se o que pretendes é quedar aquí, intentar quitarme os nenos e facerme a vida imposible outra vez, aí te la porta, porque non cho vou consentir. Non sabes do que falas. Falo en serio. Colle agora mesmo as túas cousas e fora. Non te quero ver por aquí outra vez. O que ti digas, Carmela. Mira, eu non sei que carallo fas aquí, pero tú non pintas nada no meu con Marisa. Pode ser, pero interésame moito esa rapaza. Non me gusta que ninguén se aproveite dela. Non, tío, que che molesta que sexa outro que lle saque o proveito a ela. É certo que vas quedar por aquí descansar? Non che digo que non. Pero tampouco che podo decir que sí. Daquela por que ya andas dicindo que vas comprar un terreo por aquí? E tú como sabes eso? Aquí todo se sabe, Furgalles. Sí, claro. Sobre todo cando un vai por aí, non? Arrimando o fuciño a toda a canta conversa e co conto de collar a moras. A ver, contesta. Pois sí. Sí, vou casar con ela e vou facer un chalé aquí pros dous en Miranda, vale, che? Sí. Iso é o que quería saber. Espero que sexades moi felices. Espera. Sí, por que carallo falo estas cousas, macho? Que Xardo? Vai sentar. A que ven tanta presa coa asamblea? Tiñamos unha semana que ven. Xa o sei, home, pero... Vai sentando, xa falamos agora. Tanto. Tú non és socio da cooperativa, Félix. Que fas aquí? Socio non seré, pero son parte interesada. Oye, Antonio, creo que a ninguén lle importe que quede. Pasa sentando. A ver, tú crees que eu teño pinta de deixar o camión para quedar nun sitio como este? A verdade é que non. Tú crees que con esta planta, con esta planta, me vou conformar eu con ter só unha muller? Aí así que recoñece que lle estás mentindo a Marisa, Sí. Sí, pero non lle vayas co conto a ela, porque non te vai creer a ti antes que a min. Mira, Silvino, eu son un lobo da estrada, entendes? Eu teño mozas a tomar polo cu por todas as partes. Non cambio esta vida por nada. Oye, xa que tes tantas, por que non me deixas esta para min, que non teño moito onde escoller? Pero que esa é mala política, Silvino.
Se fixera eso que me pides con todo o mundo, que pasaría? Quedarías en chavalas? Xa, pero é que o a Marisa quero a de verdade, Furgallas. Mira, imos facer un pacto entre cabaleiros, ok? O qué? Mentre eu ande por aí, douche permiso para lle atacar. E cando volvas? É a miña moza e tú non metes os fociños. Ese fago que se enamore de min, que? Non creo que pasen, pero de pasar, tes vía libre que la lixe. Feito. Che, pero nada de falar de máis do que che estou contando, eh? Tú e máis eu nunca falamos. Quen eu? Vale. Oi. Non sei se estará moi ben isto que estamos facendo de mentirlle a Marisa, eh? Pois, machiño, é que eu non che sei outro xeito de tratar con elas. Tú sabes outro? Tens razón. Que carallo, unha cousa estar namorado e a outra ser un pimpín do carallo. Ala, que che medre, Furgallas. E a ver se tardas moito en volver por aquí, eh? Non estaría desberrando outra vez, non? Non, todo o contrario. Non, Marisa, agora xa facemos bo xugo. Acordamos non discutir máis. Ai, tanto ten Xan como Pericán. Alégrome. Tes que marchar hoxe, non? Sí, teño que marchar. Pero o meu corazón queda aquí. Podemos dicir a teu pai que veña con nosotros á Fraga, non? Non creo que queira. Despois do que lle fixo o fantasma, calquera volve por ali. Pois eu iría. Eso dilo por dicir, pero seguro que non te atreves. Eu sí que me atrevo, que non te atreves es ti. Ai, se ti te animas, eu tamén. Pois veña, que esperamos? Chameivos a todos para vos dicir que hai alguén que anda comprando terras en Miranda. Moitas desas terras son de socios da cooperativa. E temos moitos motivos para pensar que o comprador que se fai pasar por representante ten a intención de se facer co control da cooperativa como socio maioritario. De primeiras pensamos en Félix, pero el di que non ten nada que ver. E podo volo xurar. Eu xa vos dixen a quen lles vendín, o home da veterinaria, pero ese dixo que facía de intermediario. Eu non sei quen é o dono real. Pois ese tamén veu pola miña casa. O caso é que hai alguén que está comprando terras. E o preocupante é que non sabemos nin quen é, nin que intencións trae. Pero seguro que non lo di el mesmo. Metralla, cámbiame o vaso que este está hecho de merda. Es ben repunata, arre carallo. Parece mentira, que o pai tan caralludo que tes. E ben para quedar? A quen? Teu pai? Pode ser, pero antes miña nai teria que perdoar. Eso non é doado. Pois non entendo, eh? Porque teu pai é a bomba. Nunca coñecín un tipo con un gusto musical tan exquisito. Todo o que lles podo dicir é o que xa saben os interesados. Traballo nunha consultoría en Vigo que se encarga de levar os asuntos financeiros de moita xente. Un dos nosos clientes mandounos un encargo moi preciso. Facilitounos unha lista de terreos en Miranda e dixo que estaba interesado en compralos. Asignaron o traballo a min pola miña vinculación a estas terras. É aí? Sí. Pois a verdade é que non dá moito medo, eh? Non, e se non fose polo fantasma daría menos. Sí. E seguro que non hai nin fantasma nin nada. Seguro que xa non está aquí. Igual marchou para Suiza. Pois, se non hai fantasma, non ten moito chiste que entremos na Fraga, ou? Non, a verdade é que estábamos mellor xogando no ciber, eh? Pois vamos para Metralla. Pois, non estaremos volvendo por medo. Ai, eu non. Non sei ti. Eu tampouco. Por qué? Crees que son un cagón? Eu só dixen que non tiña medo. Claro que non sabía se ti o tiñas. Eu xa dixen que non teño. Claro que, ao mellor, tú sí, e non o queres dicir. Mira, vai ser mellor entrar e punto. Tes razón.
así choraba a nosa parenta cando marchei para a Mili. Mala chispaco. Non te poñas así, que logo volve, nena. Te poñas así. Agora choras por el. Dentro duns anos, cando esteades casados, vas botar foguetes cada vez que o vexas marchar. Tu tes cada cousa, como se che ocorre falarlle así á nena co disgustada que está. Pois para que vai aprendendo que é a vida. Ou pensas que o amor vai durar sempre? Pois sí, eu sigo chorando polo meu Pepe, que en paz estea. Pois cando vivía, ben que chorabas cando tiñas diante. Mira, Eladia, non che permito que fales así do meu defunto. Vos, teño moitos diante miña, Marisa. Non, tú é o primeiro. Pois veña, corte barbeado é unha masaxe desas que das tú tamén. Senta. Silvino. Estou ben contenta de que Furgue e máis ti vos levedes tan ben. Furgue? Non deixo eu que me chamen unha cousa así ni morto de 15 días. Son cousas de namorados, home. Cando tú te namores de alguén, seguro que lle deixas que che poña un nome cariñoso. Se todo dis. Marisa. Que? Se eu fose o teu mozo, como me chamarías? Pois non sei. Silvino. Non, de nome cariñoso, Marisa. Ah. Silvi. Silvi? Bueno, pois podesme chamar Silvi, pero tú soa, que non o saiba ninguén por aí. E non sería mellor que che chamase a túa moza cando a teñes? Xa, Marisa, todo se andará, pero polo de agora vaimo chamando tú, para mira facendo o nome. Vale. Pois vai chamar así a cabeciña, Silvi. Nin fantasma nin nada. Sí, seguro que marchou despois de dispararlle a meu pai. Se cadra contou teu pai unha trola. Meu pai non conta trolas, non lle viche a cicatriz. Igual sentou un día en riba do ferro de marca alogado e quedoulle a marca. Que parvada. E non se pode saber quen é ese señor e que intencións ten. Saberá no seu momento. Pois todo o que lle podemos pedir aos nosos cooperativistas é que paralicen as vendas ata que teñan máis información. Pero eles poden vender a quen lles pareza. Por suposto, están no seu dereito, pero tamén é xusto informalos de quen é o comprador e de que intereses ten. Ese señor ten razón. Cada un pode facer o que lle pete. Sí, sempre e cando non prexudique os intereses dos demais. O único que lle estou pedindo é que nos dé a información necesaria. Aquí non hai nada, Froilán. Hai que dar a volta, veña. Sí, que perde tempo. É por aí. Non, é por ali. Non te acordas que pasamos por cada esta pena? Pero que dis, as penas son todas iguais. En Vigo pode ser, aquí non. Bueno, Se estás tan seguro, seguro non estou. Bueno, pois vamos por ali. Volvede por onde viñestes se queredes sair vivos da fraga. Xa lles dixen que esa información a van ter no momento axeitado. Total, que estamos como ao principio. Non sabemos quen compra as terras nin que interese ten en facelo. A Félix non lle falta razón, ó. Aí, ó, chegamos ata aquí e estamos como ao principio. E mirade que hora é. Mais que rematar o conto, parece que estamos empezando. Non sabemos se Carlos ten intencións de quedar. Nin que vai ser dos pícaros, atrapados na fraga, aí nas maus dese ser misterioso ao que, polo que sabemos, lle gusta dispararlle á xente. Nin quen é ese que anda comprando as terras. Pero, en fin, nin tampouco todas as historias se van poder contar dunha sentada, Así que o mellor vai ser marchar pra casiña e esperar a ver como remata o conto, se é que remata. Un momento.
Se cadra aínda non é tarde, para saber algo máis. O mellor é marchar para a casa. Pois veña, xa falaremos noutro momento, cando se saiba algo máis. Boas tardes. Seguro que estabades falando de min. Quen é ese? Esa cara... non sei, pero a mí esa cara súame. Son o que está mercando as vosas terras. E vim para quedar.